proxecto do BNG para estes vindeiros 4 anos son iniciativas realistas, son iniciativas pensadas para todos e todas vós. O Baibús é unha iniciativa que pretendemos pôr en marcha durante o goberno destes vindeiros 4 anos. É unha iniciativa para facilitar a mobilidade de todos os veciños e todas as veciñas. É unha iniciativa que queremos pôr en marcha para comunicar todas as parroquias como a de Baredo, Fontes, Baíña, Morade, Outeiro, Sabarís, como embelesar a Estivada, a Granxa, Urgal, Medialdea e facilitar así aos veciños e ás veciñas o acceso ao casco urbano. Os problemas de cada día, de ir á farmacia, de ir ao médico, de ir á praza. Queremos facer este servizo con un horario pois o máximo reducido na súa frecuencia, un horario que facilite a todos os veciños poder usarlo. Un servicio que tendrá un coste mínimo para cubrir os gastos. É un servicio para todas e todas nós.